Sanz de Ardoso alcalde, así como de Manuel Pomba de Fulano Mendano Citano, y a Eduardo Cunaque Tatán de Tachanina Teatro, y a vos, a los medios de comunicación. Nada, presentamos a Xenda, presentamos a Corredoira número 25, luego de 13 años, desde el 2001, estamos ahí ya presentando a nosa Xenda este ano con un formato un poquinho diferente. Para todos, a Xenda é un referente para os ciudadanos de Tui, e agora máis pouco a pouco tamén dos valencianos, dos nosos veciños de Valencia. Destacar que esta edición da nosa Xenda custa un 10% menos debido ao seu tamaño e tamén a menor información, xa que se presenta pois con un mes e medio de retraso. Non é de retraso, simplemente que a través dos distintos organismos que fan esta xenda, pois a través da Galic, que este ano estuvemos esperando, pois isto fai que vai un poquinho máis tarde. Non así de contido, senón o formato que é un poquinho menor. Decir que este ano a edición, como sempre, os textos os fixo Betty Rey, o diseño fixo Maxenta e a impresión gráfica Escubia. Facemos, como non, 15.000 exemplares, deses 5.000 se reparten en Tui, 5.000 en Valença e 5.000 se deixan para os establecimentos. A parte disto, o Teatro Municipal fai 10 anos. O 11 de abril do 2003 se abre a primeira representación de Fausto Teatro de Ningures. Nos 5 primeiros anos, a media de asistencia era 230 espectadores, e nestes últimos 5 anos acadamos 290 de media. Falar disto é bastante importante, xa que se nota que, bueno, que estamos mantendo, que é o difícil a veces manter a programación e manter que o teatro teña ese movimento, é o difícil. Empezamos, bueno, aparte de estar aquí na cidade, ter 18.000 habitantes e ter unha media de espectadores, de 290 está moi ben. A programación do teatro este ano empeza pois, o día 19 de abril e conta, como vos dixen, que empezamos un poquinho máis tarde, simplemente. Empezaríamos ca proxección dunha película, unha aposta nova, e a proxección da película O Apóstolo. Pasando xa o día seguinte, que sería o sábado día 20 de abril, que sería Fulano Mengano Citano, que despois Manuel nos contará un poquinho máis deste espectáculo. Como non, estamos traballando para o que é a Eurociudade, entón o día 24 de abril, día antes dos Craveis, que é o 25, temos un tributo a Xeca Afonso. Pasamos ao día 26 de abril, onde Tatán nos dirá un poquinho máis de Tacharina, a ver que nos depara este ano. Despois, unha aposta que empezamos o ano pasado, unha aposta a través do Centro Dramático, o de Calego, será o venres 10 de maio, ás 9:30 da noite, e será con Días de Gloria. Pasamos o día 16 de maio, e cambiamos un poquinho xa o que sería un pouco de música tradicional, a Noitarega, donde nos presentan o seu último traballo. Terminando no teatro, sería o día 24 de maio con Talía Teatro, con Pequena, que son de Santiago de Compostela. Despois, como decimos sempre, se abre a taquilla unha hora e media antes, se venden a través da nosa página web, sempre contando cos descontos. Avisar, como sempre avisamos, que os descontos, aparte do que sería os descontos do carné xoven, do que sería tamén aparte do que sería do carné de xubilidade, tamén a xente que queira, temos si se anotan, bueno, se dan de alta no que sería a biblioteca, o carné da biblioteca tamén é un carné de desconto.
Pasamos un poquinho xa que nos toca pois a xa sair de teatro, que nos toca un poquinho de perto, que xa empezamos o fin de semana que ven, que o 30 de maio no teatro se fai a coronación da Reina das Festas de San Telmo. Co tal, se fai a lectura do pregón e empezamos a programación das festas. O domingo 31 de marzo, como sempre desde Tui, queremos promocionar o que temos, os nosos veciños, que son os que fan pois, un pouco este festival folclórico de San Telmo, donde van a estar os grupos folclóricos Sanfins de Robordán, Santa Columba de Río del Ouro, Seixo Salvos de Areas, estará San Xoán de Paramos, Inquedanzas de Pazos de Reis, o Mosteiro de Pesegueiro e Xuntanza de Ratuz. Despois, o día 8, o día de San Telmo, temos aquí no que é o teatro, o concerto da banda de música da Escola Naval Militar de Marín. E nos pasamos o que sería unha cousa que tamén temos xa moi arraigada, e que xa é a quinta semana de teatro aficionado, donde os nosos veciños se volven artistas e veñen a presentar o que estuveron traballando todo o ano. Son seis días, e a semana facemos o que é a presentación desta semana de aficionados, que saltan aí pois, verdadeiras persoas que de estar traballando no seu traballo xa é e se volven artistas, forman aí un tándem moi bonito. O día 4 e 5 de maio, un clásico, temos a Feira da Artesanía. Como ano pasado, que habíamos xa cambiado de ubicación, pasamos a Rúa Ordóñez, a Praza do Concello, a Praza de San Fernando e a Praza de la Misericordia. Tanto sábado como domingo, aparte de todo o que sería artesanía, temos os nosos grupos folclóricos que vendrían pois, ás 12, vendrían a San Xoán de Paramos, ás 6 da tarde en Quedanzas de Pazos de Reis, ás 8 o Mosteiro de Pesegueiro, o domingo volvemos a repetir con tres grupos, que temos Xuntanza de Radufe, temos Sanfín de Rodans e Santa Columba de Vega del Ouro. Seguindo co día 17 de maio, temos o Día das Letras Galegas, e no Paseo da Corredoira se celebra o día dedicado ao libro galego. Como no marco da Eurociudade, igual que estes últimos anos, se presentarán, aparte de estar as nosas librerías, tamén estarán a librería valencianas, o sea, temos a Moderna e a Santa Teresinha. Pasamos un pouco xa a sala de exposicións, nos podemos encontrar pois, desde cursos de cartéis, pinturas de guitarras, temos hasta o mes de xuño todo completo. O que queremos animar é a toda a xente a que veña tú e que nos visite as nosas instalacións do que serían as exposicións. En principio, pois, nada máis, agora nos va a contar un pouquinho a través de... Bueno, nos va a contar aquí os dous protagonistas que temos a tanto a Manuel como a Tatán de Tanxarina, nos va a contar os seus espectáculos. Cinco anos da creación do Titi Circus, un espectáculo que é o que vai vir aquí a Tui cunha doble celebración, por un lado, que ten 25 anos, a maioría xa de edade teatral, e por outro lado, que este ano nos cumplimos 30 anos, tamén, como compañía. É dicir, os 35 e os 30. A verdad, vir en estas condicións de celebracións a Tui para nos é moi importante, porque, por un lado, para Tanxarina Tui é unha referencia no seu traballo, que será, porque sempre tivemos a oportunidade de acudir a este espléndido auditorio, que non deixa de ser unha referencia do sur de Galicia na programación teatral. É unha referencia moi importante dentro do mundo do teatro, que a pesar dos momentos que estamos pasando de dificultade, pois sigue programando, que iso me parece algo inaudito en estes momentos
formadores como Alfaya, por exemplo, que está aquí a cabeza do Departamento de Cultura, incluso o alcalde, que tamén ten certa responsabilidade por el foco de Cultura, pois parece que se respira unha certa normalidade. Eu viña reflexionando no coche que venía para cá, facéndome gracia, porque dicía, dende onte a hoxe teño, estou respirando unha certa normalidade. Porque onte pola tarde, tuve unha reunión de traballo normal, pola mañá, fun un mesueiro que tiña que ir ao médico por os familiares. A continuación, sentei-me, fiz en diseños para un novo traballo que estamos preparando en Tansarina, e que agardamos que a finales deste ano podamos estrear. E vim a esta reunión para presentar o teatro que se vai facer en Tui. E dixen, realmente estamos respirando unha certa normalidade da que precisamos, e creo que todo o mundo, non? Porque levamos unha época moi de pereza, de reivindicacións que son moi necesarias, por certo, e se agradece un pouco de respiro en todo o noso traballo e o vosso, xa, non? Nada máis, agradecer estar aquí e que os agardamos o día 26, creo que, non? Con Vitilicircus para todos os públicos para celebrar. Non é parte das cousas que dita tanto, ten moita razón, tanto na situación como no agradecemento ao funcionamento que tú ten dentro de, bueno, pues, da zona sur de Galicia, creo que é unha referencia desde hai moitos anos. Hai moito traballo detrás de todas estas axendas que vemos hoxe aquí, que é moi fácil recollelas e ver que son, parecen simples e pequeniñas na man, pero hai moito, moito traballo pois eso, de todas as persoas que durante todos estes anos mantiveron esta actividade neste lugar que para nós tamén é certo unha referencia, é un lugar máxico, é dicir, Tui dentro da zona sur é un lugar que ten a súa magia, é un lugar moi especial, donde a xente asiste con un número moi elevado de espectadores, non porque sí, sino porque, como aquí demostran todas estas axendas e o traballo que hai detrás, é fruto de algo, non? E é traballo de persoas que estiveron detrás facendo este traballo. Bueno, nos, na peza que traemos, bueno, é unha viaxe que facemos a través da historia de Galicia, contamos a historia de Galicia utilizando pues, esa clave de humor que nos vimos utilizando en todos os espectáculos. Non é facer humor coa historia, sino utilizar a historia, digo, a historia, o humor como vehículo para contar a nosa historia. ¿No? Entón, pues, utilizamos niveis diferentes de lectura para que poida chegar a aqueles a quen les gusta a historia e aqueles que xa máis que haber unha obra histórica. Porque realmente non é unha obra histórica, son catro galegos que contan a nosa historia. Entón, é moi dinámica, ten imaxes moi potentes, ten moito movimento e pode chegar a todos os públicos, que é o importante, porque se faz unha obra histórica que ninguén xa vai a ver, pois non consegues nada. En cambio, se traes a xente, a entretes, a vivir, que se ao mesmo tempo lle descubres, pois, cousas que moitos nin imaginarían, pois consegues o objetivo, non? Que é emocionar a través do que estás contando. E creo que pouco máis podo dicir. Divertida e didáctica, porque nos conta cousas de nós mesmos que moitas veces nin imaginaríamos, e creo que cumpre esa función. Desde comunicación, falla. A verdade é que despois de todo o que aquí que se dixo, que eu comparto 100%, eu creo que non é merecido pois tantos elogios, sobre todo porque creo que todos traballamos un camiño en un sentido que dá programación cultural de calidade galega e sobre todo seguir apostando pola cultura. Estaba repasando, como ben decía, Manuel, estas axendas culturales que forman parte da historia de Tui, da historia incluso nosa, porque cada unha destas axendas ten multitude de circunstancias particulares, especiais, pero sobre todo é importante que hai continuidade e unha estabilidade de traballo, porque non é flor de un día de que se faga un traballo ou que consideramos unha subvención unha data porque se acove ou polo que sea, e a que ven, pues, non facemos nada. Eu creo que é importante é a estabilidade. E de verdade que como alcalde, como anterior concello de cultura, pois agradezo esas palabras, pero tamén felicitar a nova concellería de cultura que siga apostando pois pola cultura.
cultura como inversión rentable. Voy a acuñar esa frase, voy a poner una placa para que todas las administraciones, si en este momento complicado, las administraciones públicas no nos seguimos volcando en seguir programando, mal vamos. Estaba repasando pues la programación, que amplia, extensa, variada, que se da participación a artistas, no veis, siente que fontaneros y electricistas que al final del día saltan, como dice una parroquia nuestra, en que actuar en área panorámica es como ir a Santiago de Navarro o Baucar. Claro, acostumbrados a actuar en esos centros culturales que tienen un trabajo enorme, pues ir a área panorámica puede ser una experiencia interesante y impresionante. Nada, pues agradeceros pues, que sigáis aquí apostando, que venga aquí a tuya a hacer una presentación. Sobre todo que la historia se repite. Estaba leyendo, pues, los que estáis aquí, Fernando Cintano, pues, la loca historia de Galicia, que todo es actualidad, estoy en una ciudad histórica. Sobre todo voy a leer una cosa que pongo aquí. Una viaje de ida y vuelta en clave de humor por lo pasado de Galicia. Un percorrido por las suas orixes, costumes e tradicións dentro dos costrexos romanos, suevos ou normandos, hasta máis recentes loitas entre tribais entre touriños, quintanos e feijosas. O sea, que a historia é recente, en que seguimos na loita e loitando por as culturas. E despois, pois, o titiricircos, vou a ter unha frase que o espectáculo debe continuar. Show más nuevo, hay que seguir pues que el espectáculo que siempre se abra o telón con las personas que colaboran, los que están entre bambalinas, los que mueven las cordas, sobre todo pues los que programan, en este caso Miguel Alfaya, que tiene un mérito extraordinario en toda esta programación, porque no Eduardo, sobre todo este año complejo, complicado, que se va a sacar, si no saca. Nos temos que seguir apostando e promocionando a cultura de Galicia, que é importante, e sobre todo, nos que temos unha situación privilegiada no marco da evolución, Galicia non de Portugal, con Portugal, que é un sitio que é un público fiel tamén, e sobre todo, pues, que a xente veña e agradecer unha vez máis, porque estamos convencidos de que a media de espectadores se vai a manter, porque temos un público fiel, un público selectivo que sabe o que ven. Agradecer a Betirrey por o seu traballo e, sobre todo, tamén a todos os medios de comunicación, porque é importante facer as cousas e que se publiciten e venderlas no mellor sentido da palabra, porque é importante, sobre todo, para os actores, artistas, músicos que pasan por o noso escenario, pois que vexan o outro lado cheo de público. Eu creo que é a mellor pago que poden ter. Eu creo que é importante agradecer, pois, a Diputación Provincial de Pontevedra, a Xunta de Galicia, que sigan nestes tempos complicados apostando por invertir en cultura en Galicia e, sobre todo, neste caso, en Tui en particular.